Era un traxecto duro e cansado, que levaba a Luxemburgo 2 días, viaxando en tren. A Suiza o traxecto era un pouco máis curto, pero igual de afogador. Foise de Galiza en abril de 1929 nun barco do porto de A Coruña, con moitos outros galegos que tamén emigraron. Mantivo contacto cos seus familiares por medio de cartas, xa que nunca regresou á súa terra natal, pero a súa familia sempre soubo que tal lle foi naquel país descoñecido. Prestaronlle o diñeiro para o viaxe, e o seu primeiro soldo mandoullo a súa nai para devolverlle o diñeiro do billete. Nunca salera da súa casa, e cando chegou a Barcelona recollérona uns señores que non coñecía. Cando baixou do tren non puido deixar de chorar extrañando a súa nai porque estaba soa nunha cidade tan grande. No verán de 1919, o tío do meu avó, xunto ao seu pai, colleron algunhas das súas pertenzas e partiron ao porto de Vigo. Este percorrido fixérono camiñando, xa que naquela época apenas existían vehículos, a motor. Cando chegaron a Vigo, o primeiro que fixeron foi comprar un billete, porque tiñan medo de perder ou que lle roubaran o diñeiro que tanto esforzo lles costara conseguir, xa que tiveran que hipotecar unha das mellores fincas da súa propiedade. Embarcaron e partiron a Cuba. O viaxe foi moi duro, pois non viaxaban en primeira clase, xa que os inmigrantes eran transportados na parte baixa do barco, onde non había ningún tipo de comodidades, e a hixiene era bastante escasa. O viaxe ata a isla de Cuba durou máis dun mes.